Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información nesta xornada de xoves día 4 do mes de decembro na radio e na televisión municipal de Cerceda. Falaremosles hoxe de que pasado mañán sábado hai sábados de baile. Falaremos da programación do Nadal que queda pendente aínda por parte do Concello no que resta de vacacións e de tempo do Nadal. E falaremos tamén do campamento de Nadal, que precisamente se fai para a conciliación. Falaremos do carriño solidario, das clases que se están impartindo ao longo destes últimos meses de actividades culturais e deportivas. Hoxe falaremos de gimnasia rítmica. Falaremos tamén, mellor dito, hoxe falaremos de patinaxe. Hoxe falaremos de patinaxe, que son xa moitos os anos que leva a súa mestre dando esas clases en Cerceda. Falaremos de exposición sobre o cantigueiro popular galego, do plan de emprego da Diputación, que continúa aberto, e tamén sigue en tramitación e con un paso máis a central de bombeo reversible de Encrogas. Por último, nos deportes, repasaremos os encontros da fin de semana, anticipándoslle xa que hoxe xoves hai varios deses partidos que se van a disputar hoxe xoves adiantados a xornada, outras competicións paran. E por último, en canto tempo, seguimos con ese tempo para mañán de continuas frontes que traen chuvias e incluso temperaturas baixas. Como decíamos ao comenzo, pasado mañán sábado hai festivo, día 6, día festivo, e sábados de baile. Hai unha nova edición de sábados de baile que vai a ser, como é habitual, de 7 da tarde a 10 da noite no local social no edificio do Museo do Moucho. Será co dúo Aires de Roña o encargado de poñer a música e o resto a diversión, o baile, a socialización, o bo ambiente, un sábado máis, sábados de baile promovido pola Concellería de Benestar do Concello de Cerceda e que pretende que se cubra esa demanda por parte dos veciños que asisten aos locais sociais espallados por todo o Concello e que se concentran en sábados de baile para a súa diversión. O próximo sábado, pasado mañán, día 6, sábados de baile a partir das 7 da tarde ata as 10 da noite. Anticiparlles que o sábado día 20 volverá a haber outra nova edición co dúo Reflejos. En esta época xa do Nadal que se aproxima, o Concello de Cerceda programou diferentes actividades. Despois de en 2 semanas chega a visita de Papá Noel. O xoves día 18 de decembro visitará Cerceda un ano máis Papá Noel para estar dende os máis pequenos na escola infantil hasta os maiores, cos maiores, no Centro de Día e Fogar Residencial de Cerceda. E despois, o día seguinte, o venres 19, hai Maxa con Cayetano Lledó, co seu espectáculo Un Show Increíble. Eso será o venres 19 ás 6 da tarde no auditorio con entrada gratuita. E o martes 23 hai música tradicional co grupo Tres Pesos. O seu espectáculo de Cando os animais cantaban. E ás 6:30 da tarde no auditorio o martes 23, música tradicional. O domingo 28 hai de novo Maxa con Joshua Kenneth e ás 12:30 no auditorio o domingo 28. E por último hai cabalgata e recepcións dos Reis Magos o día 5 de xaneiro. O horario da cabalgata dará comenzas 4 da tarde con un percorrido polo Concello e despois ás 7:30 será a recepción oficial no Auditorio Municipal de Cerceda. E tamén dende o Concello se preparou un ano máis un campamento de Nadal, tanto en Cerceda como na Silva, para tentar de conciliar a vida familiar e laboral nesta época de vacacións dos nenos e das nenas. Este campamento de Nadal será dende o 22 de decembro ata o 7 de xaneiro en horario de 9 da mañán a 2 da tarde a gasos festivos ou os fins de semana.
En Cerceda será no Centro Cívico e no Pabellón Municipal. En As Silvas será no Colexio Celso Emilio Ferreiro. As inscripcións están abertas ata o 16 deste mes de decembro. Poden inscribirse por rexistro presencialmente na planta baixa do Concello de 9 a 2 ou por sede electrónica na web municipal www.cerceda.org. Decirlle que o precio é de 50 euros a quincena e de 30 euros para o segundo irmán. Van a realizar actividades lúdicas adaptadas ás diferentes edades de ámbito cultural, xogos, manualidades, obradoiros de cociña, de Nadal, etc. Se queren ter máis información, poden chamar ao teléfono 981 68 50 36. Agora lembramosles que dende a principio desta semana está a dispor dos veciños un carriño solidario que estará posto ata o luns día 15 de Nadal, onde se retirarán e se repartirán eses alimentos entre as familias necesitadas. Estes carriños solidarios están a disposición dos veciños nos establecementos de alimentación do Concello. Poden doar e depositar a súa aportación de produtos alimenticios non perecedoiros ou tamén produtos de aseo e de higiene tanto persoais como do fogar. Van destinados a persoas necesitadas do Concello e dende Servicios Sociais nos indican que sí hai familias que non cubren as súas necesidades básicas, polo que é preciso recurrir a estas axudas. Serán distribuídas polos Servicios Sociais municipais. E como vimos facendo o repaso das actividades culturais e deportivas que se puxeron en marcha dende principios do mes de outubro, que van a estar ata mediados de maio, hoxe nos detemos nas clases de patinaxe, unha das clases tradicionais no noso Concello e que se leva a cabo os martes e os xoves de 4:15 ata 7:30 en 3 quendas na Polideportiva de Cerceda. Detémonos aí, imos a escoitar o que nos decía a súa monitora, que xa leva moitos anos en Cerceda, Cristina, e tamén falou con nos o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez. La verdad que este ano hai moitísima participación. Xa empezamos o ano pasado a subir. Ahora estamos cunhas escolas, hablo de memoria, pero creo que somos 73, con 3 turnos, e además un nivel moi alto. La verdad que estoy encantada con las niñas. Este grupiño casi ninguno sabía patinar nada e ahora, mira, ya por lo menos saben patinar. E sí, la verdad que patinaje en Cerceda ten moita aceptación e aparte que os nenos lles gusta, la verdad. E bueno, ya vedes en as actividades, en la exhibición, que a verdad que o fan moi ben. Evidentemente hai nenos e nenas que empezan de cero, non? De cero, estos casi todos empezaron de cero. Es que o patinaxe ten un problema, non é como gimnasia rítmica ou baile ou cualquier cosa, que todo o mundo lo pode facer, o ben ou mal, pero fai, pero patinaxe non. Patinaxe tens que mantenerte encima dunha superficie, dun patín, e te caes. Entón, que pasa? Que os nenos non queren. Porque claro, no, ti ves que os demais saben todos patinar e ti non sabes patinar, e vas a agarrar a min, entonces eso descosta. Entonces, o patinaxe te ten que gustar moito para... Temos este primeiro grupo, no resto de grupos tedes nenos e nenas de maior idade con de perfeccionamento. Sí. Na segunda hora temos un grupo así un pouco mixto, entre nenos que ya ten un poquito máis de nivel e unhos que empiezan a patinar, pero normalmente aí hai 3 niveles e en la última hora ya son os maiores que perfeccionamento, sí, esos ya tienen un nivel moi alto. Distintos membros e membras do goberno local estamos facendo unha rolda de visitas ás actividades e o certo é que no caso da patinaxe o que podemos ver é que os nenos e as nenas están moi contentos. Patinar transmite moita felicidade e eu no seu día tamén patinaba, ou intenteino, pero non era o meu forte. Eu recordo de pequeno vir aquí ao patín, que hai que ter en conta que a monitora leva aquí 23 ou 24 anos, pero eu creo que estivera previamente á súa presencia. Temos 12 actividades distintas, 10 delas son nun lugar concreto e 2 son itinerantes, que son as actividades de memoria e de ximnasia que se van trasladando por distintas parroquias. Moitas veces os veciños e as veciñas comentan-nos: "Oye, pois eu prefería tal actividade, cal é o criterio que seguimos con eso?" Pois que haxa un mínimo de 12 apuntados. Por que é importante isto? Pois é importante, por un lado, porque permite unha maior conciliación. Todos estes nenos e nenas, pois lóxicamente teñen pais, nais e titores, o feito de que estean aquí nunha actividade divertida e controlada é favorecedor e tamén produce unha dinamización.
e produce pois un dinamismo ás persoas, non? Esa importancia de manterse activos que é tan trascendente socialmente e que desde as administracións públicas temos que fomentar. Por que estamos aquí? Por que estamos facendo esta rolda de visitas esta semana? Pois porque tamén entendemos que a presencia humana, que se vexan persoas detrás das políticas que desenvolvemos, que levamos a cabo, é importante. Despois tamén saber un pouco o detalle de todo o que está xestionando, conocer en profundidade o modus operandi do desenvolvemento da actividade e niso tamén se enmarca o que hoxe vimos a facer aquí. Hai veces algunha actividade que non chega a eses 12 inscritos, cando non chega aos 12 inscritos ou inscritas ten que desbotarse, pero como antes decía, hai 12 actividades, 10 delas sempre sentadas nos mesmos lugares. Hai algunhas nas que se produce a dualidade de estar en Cerceda e na Silva. Despois están esas dúas de ximnasia e de memoria para maiores que vai itinerando por distintas parroquias do concello. Continuamos co informativo, falámosles agora de unha exposición que se pode ver sobre o cantigueiro popular galego. A exposición Cantemos Todos a Unha, o cantigueiro popular galego, se pode ver ata o próximo día 10 de decembro na sala de exposición Xosé Neira Vilas na Biblioteca Municipal de Cerceda. Cantemos Todos Cantemos Todos a Unha, o Cantigueiro Popular Galego, que así se chama, é unha exposición que chega a Cerceda cedida pola Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia. A mostra forma parte da programación institucional das Letras Galegas 2025 e rende, como xa saben, unha homenaxe a poesía popular oral e as nosas cantareiras. Evidentemente, entre elas aí están as nosas cantareiras de Cerceda, Adolfina e Rosa Casas Rama. A exposición pode visitarse en horario de tarde, de luns a venres de 3 a 8 e os sábados pola mañán de 10 a 12. Falámosles agora do plan de emprego da Diputación, porque a Diputación coruñesa, dende xa fai prácticamente un mes, ten aberto plazo para solicitar as axudas do Plan de Emprego Local, o PEL 2026, unha convocatoria dotada con 8.660.000 euros e destinada a apoiar a contratación de persoal, a realización de novas inversións, cubrir os costes das cuotas da Seguridade Social e dos alquileres de locais e centros de traballo dos profesionais autónomos. O plazo permanecerá aberto ata o 16 deste mes de decembro. Ata o 16 de decembro hai prazo aberto. Decirlle que a tramitación das solicitudes deberá realizarse exclusivamente de xeito telemático a través da plataforma Subtel da Diputación. As axudas deste plan de emprego local, que o vindeiro ano oscilan entre os 1.000 e os 48.000 euros por persoa ou empresa beneficiaria, permitirán seguir xerando emprego e impulsando pequenos negocios, especialmente no rural, co obxectivo de favorecer a chegada dos fondos a novos proxectos empresariais. A Diputación tamén mantén o criterio polo cal se valorará cunha maior puntuación ás empresas e autónomos. A principal novedade da convocatoria deste ano é a incorporación dentro da línea de autónomos da posibilidade de subvencionar as mensualidades de alquiler de baixos comerciais, naves, oficinas ou centros de traballo con unha axuda de entre 200 a 500 euros ao mes, ata un máximo de 6.000 euros anuais. Ademais, se mantén a subvención das cuotas á Seguridade Social. Esta liña está dirixida a persoas autónomas con domicilio fiscal e, no seu caso, co centro de traballo en concellos de menos de 10.000 habitantes. Todas as axudas do PEL son compatibles entre sí. Este significa que unha persoa autónoma con domicilio fiscal e centro de traballo nun concello de menos de 10.000 habitantes poderá contar con ata 49.000 euros. O plan de emprego local é unha das principais apostas de impulso económico da Diputación, que o define como un programa estratégico. E tamén estratégico para Cerceda sigue sendo as grandes infraestructuras que se pretenden instalar nun futuro. Sigue a tramitación da central de bombeo reversible de Encrobas. A futura central reversible e de bombeo de Encrobas, con un presuposto de algo máis de 345 millóns de euros, unha iniciativa da entidade Coventina Renovables que comenzou a desenrolarse xa fai anos, sigue cumprindo os seus plazos. O Boletín Oficial do Estado publicou onte o anuncio do trámite de información pública
para a autorización administrativa previa e o estudio de impacto ambiental da central hidroeléctrica de Bombeo. Se trata dun proxecto de 440 megavatios de potencia, en este caso un proxecto de magnitude en canto a potencia. Lembren que a antigua central térmica tiña pouco máis, 550 megavatios, e que en este caso vai a consistir en subir auga do lago das Encrobas ata unha gran balsa de nova construción que será no Xalo, e que nos momentos nos que a tarifa eléctrica sexa máis baixa, subirase agua, e cando a tarifa eléctrica sexa máis cara, baixarase para xerar enerxía cando o mercado o demande a precios máis altos. Estará sempre disponible para aportar enerxía ao sistema. Este proxecto xa saliu á exposición pública fai 4 anos, antes xa se superara outra fase, a de que tivo que ser elexida por Augas de Galicia, e para ser tramitada pola súa envergadura correspóndelle ao Goberno Central, igual que os grandes parques eólicos. Moi recentemente, o Concello de Cerceda formou un convenio con Coventina para a mellora do abastecemento de agua na urbanización do Monte Xalo. En canto aos deportes, estamos a xoves, xa sabemos cal será o calendario da fin de semana, aínda que en algunhas competicións se para esta fin de semana con 2 días festivos. Pois ben, hai xornada na primeira categoría Galicia. O Queixas recibe na casa o domingo que ven, día 7, o Club do Mar. Queixas Club do Mar o domingo, ás 4:30 da tarde, no campo da Revolta. Un Queixas que segue pretende que no seu campo pois non se escape ningún punto, sexa un fortín e así manteña esa posición na mitad da tabla ou incluso máis arriba. Queixas Club do Mar o domingo ás 4:30 da tarde no campo da Revolta. Non hai xornada na terceira categoría Galicia, si no fútbol femenino, donde o Atlético Cercedense, líder da categoría na terceira galega, pois recibe na casa o Resmón. Atlético Cercedense, Resmón o domingo ás 4 da tarde no campo do Roxo. Non hai xornada nos xuveniles, si hai xornada nos cadetes. Atlético Cercedense Cadete Ordes B. A xornada adiántase a mañán venres día 5, ás 6:30 da tarde no campo do Roxo. Non hai xornada nos infantís e si hoxe xoves hai xornada. En canto aos alevíns, xa xogaron este pasado martes, adiantaron o partido o pasado martes, Atlético Cercedense Alevín A1, Curtis 8 foi o resultado, e na xornada do sábado xoga o equipo Alevín B. Betanzos B, Atlético Cercedense Alevín B, xogan este sábado que ven, ás 11:30 no campo do Carregal. Para a súa parte, os benxamíns xogan hoxe xoves. Atlético Cercedense Benxamín A, Atlético San Pedro, hoxe xoves días 4 ás 6:30 da tarde no campo do Roxo. E tamén xogan hoxe o equipo B, pero en Carral. Carral B, Atlético Cercedense Benxamín B, hoxe xoves día 4 ás 6:30 en Carral. E tamén xogan hoxe os prebenxamíns. Atlético Cercedense Prebenxamín, Atlético Castros, hoxe xoves ás 6:30 no Roxo. Non hai xornada tampouco no fútbol de veteranos. En canto tempo, para mañán venres continuaremos, como decíamos, ca influencia das baixas presións centradas ao oeste de Irlanda, cun río atmosférico que chegará a Galicia con unha situación de ceus con abundantes nubes e chuvias para mañán. Serán máis persistentes e intensas na noite do venres para o sábado, é dicir, mañán pola noite é cando comenzan a ser máis persistentes. As temperaturas experimentarán un ascenso en canto ás mínimas, mentras que as máximas manteránse. Os ventos soprarán de suroeste fortes no litoral e nas zonas altas e moderados no resto. Pois con este tempo chuvioso rematamos o informativo de hoxe. Mañán aquí estaremos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Irís, na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.